Os concellos recorren a pequenos incrementos das taxas municipais ante o incremento dos custos, por exemplo, o da piscina municipal en Rianxo. Os impostos e as taxas están sempre no punto de mira por posibles incrementos. No concello de Rianxo, a meirande parte están conxeladas. O orxedor local, Julián Bustelo, afirma que nos últimos anos non sufriron moitas variacións, quitando algunha excepción. A finais do ano pasado fixemos unha modificación para incrementar a taxa do uso da piscina municipal, porque bueno, había unha reclamación por parte da empresa xestora que tiña que ver coa actualización das mesmas en base a, tamén á variación do IPC. Entón, bueno, aí o Consello sumeu parte desa subida, outra subida repercutiuse nas persoas usuarias, tuvo un aumento mínimo, creo recordar, falo de memoria, de alrededor de 3 euros mensuais no caso máis elevado. Entón, bueno, houve distintas tasas que sí que se foron tocando nestes últimos anos, pero en todo caso moi poucas e con moi pouca incidencia nos veciños, non? Recordou que un debate que está enriba da mesa é que en Rianxo se barallan en diferentes ámbitos, como pode ser o caso da depuradora ou da recollida de lixo. Ora estamos inmersos na implantación do colector marrón, que non só leva o traballo de instalación dos colectores, senón tamén da súa recollida, da súa xestión por parte de Sogama, e iso repercute no custo, por suposto, non? Entón, teremos que ver tamén se iso merece unha reflexión ou un traslado aos veciños de algún xeito, non? Temos tamén, falando de Sogama, en riba da mesa, un incremento tamén do canon, temos o incremento nestes últimos meses da factura da luz, bueno, os incrementos que ten que ver con gasto corrente para os concellos. Que nos últimos anos apuntou que son continuos. Bustelo sinalou que en concellos como de Rianxo, cun orzamento de 9 millóns de euros, esas variacións afectan diariamente na súa capacidade de investimento. Entón, bueno, a reflexión que ten que ver coas taxas municipais ten que estar aberta e cando haxa que plantexar algún tipo de modificación, pois haberá que facelo explicando tamén as motivacións, explicando tamén cales serán os cambios que eso poida supoñer nos distintos servicios e nada máis, non é afrontalo coa responsabilidade que exixe o cargo no que estamos neste momento. Bustelo sinalou que cada concello ten que fazer fronte a esta posibilidade de subir ou non as taxas atendendo a súa situación económica, que no caso de Rianxo non está a ser a ideal. Vimos acumulando, bueno, xa non só retraso nos pagos, sino incluso imposibilidade de afrontar un elevado número de facturas con distintos proveedores, incluso con un ano de retraso en algúns casos, e bueno, esa situación é inasumible, e vimos asumindo tamén nos últimos anos a unha falta importante de capacidade para por nós mesmos afrontar investimentos, non? Están todos os investimentos que estamos levando a cabo, algúns dos que mencionaba antes, están supeditados á posibilidade de acollernos a distintas subvencións, sexan da Diputación, sexan da Xunta de Galicia, pero por nós mesmos pois apenas temos capacidade para desenvolver unha obra importante, non? Polo que afirmou que os municipios precisan garantir a súa propia solvencia. E iso moitas veces pode conlevar que haxe que tamén falar do incremento das tasas, non? Nos, nese sentido, temos outra dificultade enjadida, non? Que é a situación dos contratos, non? Nestes dos que falaba, por exemplo, que ten que ver coa rede de abastecemento e saneamento, o que ten que ver coa recolla do lixo, por exemplo, son contratos que están caducados dende fai anos, e que, por tanto, non só temos que falar quizás dunha revisión das tasas para un lado ou para o outro, non, senón que tamén temos que falar dunha revisión dos propios contratos. Traballo que asegurou hai que facer antes de incrementar as taxas á veciñanza.